Esta presidencia acorda inadmitir a trámite esas enmendas. Nos creemos que estamos amparados polo Regulamento Orgánico Municipal. Perdón, señora García, eso non é unha cuestión de orde. Estamos aquí queixándonos xa non só de que determinadas entidades non vayan recibir ese apoio, porque non se admiten as emendas, senón que estamos vivindo un manifesto deterioro dos dereitos e das garantías democráticas aquí da oposición. Empezo, pois, cunha enérxica protesta que me gustaría que constara en acta, do mesmo xeito que me gustaría que constara en acta a solicitude de criterio do señor secretario xeral do Pleno. A Marea Atlántica manifesta que vai buscar amparo legal, ali onde sexa, e que realmente a cuestión non vai quedar aquí, porque se xa é grave que realmente determinadas entidades e determinadas asociacións se queden sen un apoio que nos consideramos fundamental, tan grave é tamén que se implementen estas prácticas absolutamente caciquiles que xa empezan a ser habituais neste salón de plenos e que cercenan de maneira radical os dereitos de participación da oposición. A forma de facelo é outra, señor Laje. Estamos fartos de que o goberno de Inés Rei nos faga anuncios históricos todas as semanas, non? Onte o cumio do Porto era histórico. Aquí o único que é histórico é a cacicada, porque ese é o xeito de funcionar deste goberno, é o titular, é a propaganda, é o histórico. Aquí todo é histórico, pero resulta que estamos a 5 días de marzo e estamos sen un orzamento actualizado, sen un anexo de convenios, sen unhas medidas de reactivación económica e sen a mínima negociación para que os cambios orzamentarios que vostede vai propoñer a semana que ven sexan apoiados aquí polos grupos. Este é o xeito de tratar a oposición? A impresión que nos dá é que despois do fracaso de onte estrepitoso, non? Eso sí que é histórico, no cumio histórico, fracaso histórico, e para tapar o ridículo histórico resulta que neste pleno hoxe outro ridículo histórico. Un goberno que ten estas dificultades de xestión desbota a unha oposición que o que trae é propostas e ánimo de aprobar asuntos.